Pero nos pusieron café muy bueno, ¿eh? Cos sindicatos, cos asociacións de empresarios, a universidade. Tamén hai unha aposta moi clara pola tanto das cooperativas como os centros especiais de emprego como as empresas de inserción. O foro que nos asesoramos nesa rede Eusumo, non sei se coñeces. Europa e as políticas de economía social tamén. Entonces, isto nos permite que dende Galicia estemos conectados. Unha dúbida. Vimos colaborando xa antes da creación do foro, dende o ano 2009, pois a colaboración entre as entidades e as distintas consellerías encargadas e competentes en materia de economía social materializouse en máis de 7,5 millóns de euros de inversión destinados, como digo, a potenciar, a visibilizar a economía social en Galicia. Por qué? Pois porque entendemos que a economía social é unha fórmula económica que, ademais de, evidentemente, como todos sabemos, pois estar destinada a xerar beneficios para a sociedade en xeral, é moi importante, coido neste momento, falar de que impulsa e promove un emprego de calidade, un emprego que ademais favorece a cohesión social e a cohesión territorial na nosa comunidade. E agora, máis que nunca, neste momento no que nos atopamos, isto é fundamental. Non nos cansamos de dicir que a economía social é máis resiliente na perda de empregos que as restantes fórmulas de economía e, por todo isto, pois entendemos que temos que seguir apostando firmemente, e así o facemos dende o Goberno de Galicia, por esta fórmula económica. O convenio continuou un pouco afondando na liña do convenio que xa asinamos o ano anterior, aumentamos a financiación, pasamos agora a 60.000 euros, é dicir, máis dun 26% de financiación respecto aos 44.000 que investimos no ano pasado, e o facemos, como digo, por unha banda para colaborar co foro que visibiliza a economía social nos distintos encontros, nos distintos foros europeos e estatais, e tamén o foro vai continuar colaborando con nos, asesorándonos na posta en marcha, no desenvolvemento, no impulso da rede Eusumo que temos constituída para o impulso do cooperativismo dentro da comunidade autónoma. Simplemente pechar sinalando de novo o compromiso do Goberno de Galicia coa economía social, a relevancia que ten como modelo de crecemento máis sostible, máis inclusivo, máis igualitario, e que, como digo, é a día de hoxe unha fonte de oportunidades laborais que, ademais, requiren dunha actuación conxunta e solidaria. É unha fórmula de éxito e, como tal fórmula de éxito, a imos seguir apoiando dende a Xunta de Galicia e máis neste momento de impacto tan negativo por parte da pandemia. Así que moitísimas gracias, Celso, e moitísimas gracias a todos vos que estades aquí hoxe acompañándonos na sinatura do convenio. Vimos hoxe de publicar no DOGA a orde pola que aumentamos en 21 millóns de euros o crédito destinado ao segundo plan de rescate da Xunta de Galicia. Os 75 millóns de euros, polo tanto, que era o presuposto deste plan destinado a axudas a todos os autónomos, ás microempresas de Galicia e incluso pymes ata 25 traballadores, así como tamén esas axudas extraordinarias para os sectores pechados, fundamentalmente a hostelería,
se aumentan agora con 21 millóns de euros. O obxectivo é, con isto, poder chegar a prácticamente a totalidade dos 41.000 solicitantes destas axudas. Queremos chamar a atención de que Galicia continuamos, polo tanto, comprometidos con eses autónomos, con esas microempresas, e imos chegar ou imos dimensionar ben esta orde e, polo tanto, chegar a meirande parte a prácticamente o 100% dos solicitantes. Seguimos esperando para poder sacar o terceiro plan de rescate a percibir esos 234 millóns de euros por parte do Estado. Queremos destacar tamén que estes 234 millóns de euros, como vimos dicindo estes días, son absolutamente insuficientes. É unha cantidade ridícula tendo en conta os destinatarios que ten sinalado o Estado para eses 234 millóns de euros. Tal cal concibe o plan o Estado, e Galicia ten que seguir estas directrices soamente para autónomos que tributan por módulos, onde destina o Estado 3.000 euros por autónomo. Estaríamos falando en Galicia de 88.000 autónomos que poden tributar por módulos. A 3.000 euros por autónomo falaríamos de 266 millóns de euros, cando o Estado vai transferir á comunidade autónoma 234 millóns de euros para todas as empresas de Galicia, que son 250.000, e cando a axuda máxima que poden percibir estas empresas pode chegar ata 200.000 euros. E volto a dicir, soamente con os 88.000 autónomos que tributan por módulos xa teríamos máis que superado esos 234 millóns de euros. Polo tanto, unha cantidade ridícula para as necesidades que ten ese tecido empresarial galego, eses 97% de microempresas e de autónomos da comunidade autónoma. Galicia continuamos comprometidos con eles e por eso aumentamos outros 21 millóns de euros o segundo plan de rescate autonómico. Yeah.